A mamá de Sara é a súa heroína porque é a mellor mamá e a mellor científica do mundo. Pero incluso a mamá de Sara non pode atopar unha cura para o coronavirus. Como é a COVID-19? Preguntou Sara a súa mamá. O coronavirus, que causa a COVID-19, ten un tamaño tan pequeno que non podemos velo, dixo a súa mamá. Pero propágase pola tose e os esbirros das persoas que están enfermas, cando tocan á xente ou as cousas ao redor delas. As persoas que están enfermas teñen febre e tose e poden ter algúns problemas para respirar. Entón non podemos combatelo porque non podemos velo? Preguntou Sara. Podemos combatelo, dixo a súa mamá. Por iso necesito que esteas a salvo. Os virus afectan a moitos tipos de persoas e todos poden axudarnos a combatelo. Os nenos son especiais e poden axudar tamén. Necesitas estar a salvo para todos nós. Necesítoche para que sexas a miña heroína. Sara deitouse na cama esa noite e non se sentiu como unha heroína en absoluto. Sentíase molesta. Quería ir á escola pero estaba pechada. Quería ver aos seus amigos, pero non era seguro. Sara quería que o coronavirus deixase de trastornar o seu mundo. Os heróis teñen superpoderes, díxose a si mesma, pechando os ollos para dormir. Que teño eu? De súpeto, unha suave voz rumoreou o seu nome na escuridade. Quen está aí? Dixo Sara. Que precisas para ser unha heroína, Sara? Preguntoulle a voz. Preciso unha forma de dicirlle a todos e todas as nenas do mundo como protexerse a sí mesmos para poder protexer a todos os demais, dixo Sara. Entón, que necesitas que sexa eu? Preguntou a voz. Necesito algo que poida voar, algo cunha gran voz e algo que poida axudar. Cun zumbido, algo asombroso apareceu á luz da lúa. Que es? Rumoreou Sara. Son Ario, dixo. Nunca vin un Ario antes, dixo Sara. Bo, estiven aquí todo o tempo, dixo Ario. Veño do teu corazón. Se che teño a ti, entón podo contarlles a todos os nenos e nenas do mundo sobre o coronavirus, dixo Sara. Podo ser unha heroína. Pero espera, Ario, é seguro viaxar con coronavirus? Só comigo, Sara, dixo Ario. Nada pode facerche dano se estás comigo. Sara saltou sobre as costas de Ario e xuntos saíron voando pola xanela do seu dormitorio, na noite estrelada. Voaron cara as estrelas e saudaron á lúa. Viron mundos fermosos e, ao voltar, aterraron nun país xunto ao mar, onde parecían nadar felices, alleos a todo, uns peixes que Sara creu coñecer. Era Noruega e os seus famosos salmóns. Queredes coñecer unha das súas cancións tradicionais? Escoitade.
Ao saír o sol, aterraron nun fermoso deserto. Era o sur de Israel, onde un pequeno grupo de nenos estaba a xogar. Os nenos gritaban de alegría e saudaron a Sara e Ario. «Benvidos, son Salem!», exclamou un dos nenos. «Que están a facer aquí? Sinto, non podemos achegarnos máis. Temos que estar polo menos a 1 metro de distancia». «Por iso estamos aquí», contestou Sara. «Son Sara e ele Ario». Sabían que os nenos poden manter os seus veciños, amigos, pais e avós a salvo do coronavirus? Todos debemos... «Lavarnos as mans con agua e xabón», dixo Salem cun sorriso. «Sabémolo, Sara. Tamén tosemos no cóbado se estamos enfermos e saudamos a xente de lonxe, sen estreitarnos as mans. Tratamos de permanecer dentro das nosas casas, pero vivimos nunha cidade moi poboada. Non todos quedan na casa». «Tal vez poida axudar con iso», dixo Ario. «Non poden ver o coronavirus, pero poden verme a min. Súbanse, pero por favor, sentádevos a ambos os dous lados das miñas ás. Están polo menos a 1 metro de distancia». Ario voou cara ao ceo con Salem e Sara nas súas ás. Voou pola cidade e comezou a ruxir e cantar. Salem gritou aos nenos nas rúas. «Digan ás súas familias que o máis seguro é non saír. O mellor que podemos facer é quedarnos na casa». A xente estaba sorprendida do que vía. Felices cantaban. Ao rematar, saudáronos e accederon a entrar nas súas casas. Ario elevouse cara ao ceo. Salem gritou de alegría. Arriba, moi preto, pasou un avión e os pasaxeiros miráronnos con asombro. «A xente terá que deixar de viaxar pronto polo menos por agora», dixo Salem. «Están a pechar as fronteiras en todo o mundo e todos deberíamos quedarnos onde estamos e coa xente que amamos». «Eu sempre quixen viaxar a Rusia». «Non poderá ser polo de agora», exclamou triste. «Parece que moitas cousas cambiaron», dixo Sara. «Ás veces iso asústame». «Pode ser aterrador e confuso cando as cousas están a cambiar, Sara», dixo Ario. «Cando estou asustado, respiro moi a modo e exhalo lume». Ario lanzou unha enorme bola de lume. «Como se relaxan cando están asustados?», preguntoulles Ario. «Poderíamos cantar». Shiver when the wind is blowing, stay here where the fire is glowing, come sit close to me, in the winter.
A min tamén me gusta pensar en alguén que me faga sentir segura, dixo Sara. Eu tamén penso en toda a xente que me axuda a sentirme seguro, como os meus avós, dixo Salem. Extraños. Non podo darlles un abrazo porque podería contaxiarlles o coronavirus. Normalmente vémonos todos os fins de semana, pero agora non porque temos que mantelos a salvo. Podes chamalos? Preguntou Sara ao seu amigo. Oh, sí, dixo Salem. Chámanme todos os días e contolles todas as cousas que facemos en casa. Iso faime sentir mellor, e a eles tamén. O meu avó naceu en Romanía. Sempre me conta historias de cando era neno e canta fermosas cancións de alí. É normal extrañar a xente que amamos e que non podemos ver neste momento, dixo Ario. Isto demostra moito que nos importa. Faríalle sentir mellor coñecer outros heróes? Sí, por favor, responderon Sara e Salem. Xenial, a miña amiga Sasha ten un superpoder moi especial, dixo Ario. Imos! E entón descenderon cara a terra e aterraron nun pequeno pobo. Unha nena estaba fora da súa casa recollendo flores. Cando viu a Ario e os nenos sentados nas súas sás, riu. Ario, exclamou, temos que estar polo menos a 1 metro de distancia, así que che enviarei un abrazo. Que fan todos vostedes aquí? Sentín o teu abrazo, Sasha, dixo Ario. Encántame como podemos usar as palabras para mostrar afecto e as accións tamén. Quería que os meus amigos coñecesen o teu superpoder. Aquela nena era de Inglaterra, un fermoso país que posuía grandes montañas. A Sara encántalle a montaña.
Cal é o meu superpoder? Dixo Sasha. Dende que alguén da túa familia se enfermou, non saes de casa para asegurarte de non contaxiar o coronavirus a ninguén máis, dixo Ario. Sí, é o meu papá, e quedará no seu dormitorio ata que mellore completamente, dixo Sasha. Pero non é para tanto. Xogamos, cociñamos, pasamos tempo no noso xardín e comemos xuntos. Os meus irmáns e eu tocámonos os dedos dos pés e bailamos. Lemos libros e eu podo seguir aprendendo, aínda que ás veces boto de menos a escola. Quedarse na casa era raro ao principio, pero agora paréceme normal. Iso non sempre é fácil, Sasha, dixo Ario. Ti estás a topar formas de divertirte e levarte ben cos teus seres queridos en casa. Iso convírtete na miña heroína. Algúnha vez pelexas coa túa familia? Preguntou Salem. Ás veces pelexámonos, dixo Sasha. Temos que ser máis pacientes e máis comprensivos, e mesmo máis rápidos para pedir perdón. Iso é un verdadeiro superpoder, porque pode facernos a nós mesmos e aos demais sentirse mellor. Tamén necesito un pouco de tempo a soas. Encántame bailar e cantar a soas, e podo chamar aos meus amigos ás veces. Pero, Ario, que pasa coa xente que está lonxe de casa ou non ten casa? Preguntou Sara. É unha gran pregunta, Sara, dixo Ario. Imos pescudalo. E entón, despedíronse de Sasha e partiron unha vez máis. O aire estaba máis quente cando aterraron nunha illa rodeada de mar. Era Cuba. Ali viron un campamento cheo de xente. Unha nena viunos e saudounos dende a distancia. «Ola, Ario! Estou tan feliz de verte de novo!» exclamou ela. «Estamos a tratar de permanecer polo menos a 1 metro de distancia, así que che falarei desde aquí. Pero encantaríame coñecer os teus amigos. Chamoume Leila!» «Ola, Leila! Son Sara e el é Salem», respondeu Sara. «Polo que parece están a protexerse do coronavirus. Que máis están a facer?» «Lavámonos as mans con auga e xabón», respondeu Leila. «Tamén tosen no cóbado?» preguntou Salem. «Podes mostrarnos como?» respondeu Leila. Entón Salem mostroullo. «Todos estamos a tratar de ser valentes, pero estou preocupada por unha cousa», dixo Leila. «Podo falalo con vostedes?» «Escoitei que alguén se enfermou e morreu, e deume moito medo. É certo que a xente pode morrer de coronavirus?» Ario suspirou fondo e sentou sobre a súa longa cola. «Sí, pequenos heróis, é extraño», dixo Ario. «Algunhas persoas non se senten enfermas en absoluto, pero algunhas poden enfermarse moito e outras poden morrer. Por iso,
Todos temos que ser especialmente coidadosos coas persoas maiores ou as que teñan outras enfermidades, porque adoitan ser máis fráxiles. Ás veces, cando nos sentimos moi asustados ou inseguros, pode ser útil imaginarnos un lugar seguro. Gustaríalles tentalo conmigo? Todos dixeron que sí, e entón Ario pediu aos nenos que pechasen os ollos e imaginasen un lugar onde sentirse seguros. Concéntrense nun recordo ou nun momento no que se sentiron seguros, dixo Ario. Logo, preguntoulles que podían ver, que podían sentir e que podían cheirar no seu lugar seguro. Preguntou se había alguén especial a quen quixesen convidar ao seu lugar seguro e de que poderían falar xuntos. Poden ir ao seu lugar seguro cando se sentan tristes ou asustados, dixo Ario. Este é o voso superpoder, e podedes compartirlo cos vosos amigos e familia. E lembren que me preocupo por vos, e moita xente faino. Iso tamén axudará. E todos e todas voaron coa súa imaginación para chegar a ese lugar seguro, pero tamén a outros mundos que desexaban coñecer. Por que non América? Leila dixo: podemos coidar os uns dos outros. Así é, Leila, dixo Ario. Podemos coidarnos mutuamente, donde quera que esteamos. Gustaríache vir connosco na nosa última viaxe? Leila decidiu viaxar con Ario e os seus novos amigos. Sara alegrouse de que Leila se unise a eles porque sabía que ás veces necesitamos apoiarnos noutras persoas. Voaron en silencio, sen falar, pero Leila sabía que os seus novos amigos preocupábanse moito por ela. As montañas nevadas fixéronse visibles ao pouco tempo e Ario aterrou nun pequeno pobo. Uns poucos nenos estaban a xogar xunto a un arroio. Era Xapón. «Ario!», exclamou un deles saudando-o de lonxe. «Ola, Kim», dixo Ario. «Nenos, quería que coñecesen a uns amigos meus que tiveron coronavirus e melloraron». «Como foi?», preguntou Salem. Tosía e sentíame moi sofocado ás veces. Tamén estaba moi canso e non tiña gañas de xogar, dixo Kim. Pero dormín moito e a miña familia coidoume. Algúns dos nosos familiares tiveron que ir ao hospital. Os enfermeiros e médicos foron moi amables con eles e a xente da nosa comunidade axudounos en casa. Despois dunhas semanas, estábamos ben de novo. Sabedes? Botaba de menos poder cantar.
Son amigo de Kim, dixo un dos outros nenos. Só porque Kim tivese coronavirus non deixamos de ser amigos, aínda que non puidese velo. Nunca deixei de preocuparme por el e estamos felices de poder xogar xuntos de novo. Ás veces o máis importante que podemos facer como amigos é protexernos os uns aos outros, dixo Ario, mesmo se eso significa manternos afastados por un tempo. Podemos facer todas estas cousas polos demais, dixo Leila. E un día todos poderemos xogar de novo e volver á escola como antes, dixo Salem. Era hora de voltar á casa e de que Sara se despedise dos seus novos amigos. Prometérose a un ao outro que nunca esquecerían a súa aventura xuntos. Sara entristeceuse ao pensar que non se verían durante un tempo, pero sentiuse mellor cando lembrou o que o amigo de Kim dixera. Só porque non poidas ver ás persoas non significa que deixes de amalas. Ario levounos a todos a casa e esperou a que Sara dormise antes de irse. «Podemos facer o mesmo mañá?» preguntoulle Sara. «Non, Sara. É hora de que esteas coa túa familia», dixo Ario. «Lémbranos a historia. Podes manter a quen amas a salvo lavando as mans e quedando na casa. Nunca estou moi lonxe. Sempre podes estar conmigo cando vayas ao teu lugar seguro». «Es o meu heroe», rumoreou. «Ti tamén es a miña heroína, Sara. Ti es unha heroína para todos os que te aman», dixo. Sara dormiu e cando espertou ao día seguinte, Ario xa non estaba. Entón foi ao seu lugar seguro para falar con el e debuxou todo o que viran e aprenderan na súa aventura. Despois foi correndo a ver a súa mamá, co debuxo na man, para contarllo. «Todos podemos axudar a xente para estar a salvo, mamá», dixo. «Coñecín a tantos heroes na miña aventura?» «Oh, Sara, tes razón», dixo a súa mamá. «Hai moitos heroes que manteñen a xente a salvo do coronavirus, como médicos e enfermeiros maravillosos, pero ti fasme lembrar que todos podemos ser heroes, todos os días, e a miña maior heroína es